Vou vos presentar ao noso primeiro conferenciante, o conferenciante inaugural deste congreso, que é don Anxo Lorenzo Suárez, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia. Habitualmente os cargos políticos son moitas veces figuras que non obedecen ou que non teñen detrás unha bagaxe formativa vencellada ao ámbito para o que foron designados como xestores. Temos a sorte en este momento en Galicia de contar con un xestor cultural con unha bagaxe cultural e académica fondísima, que cree moito nas culturas, que cree na diversidade cultural e lingüística, que loitou non só desde a Xunta de Galicia, sino tamén desde a Universidade de Vigo, da cal é profesor, por esa aposta intercultural, interlingüística, pola diversidade de povos, de voces e de miradas. Entón, para nós é moi importante, era moi importante contar coa súa presenza na inauguración deste congreso, precisamente porque sabemos que ele é sensible a estes ámbitos e que os defende desde a súa xestión agora á fronte de un departamento tan esencial para a nosa cultura como é a Secretaría Xeral de Cultura da Xunta de Galicia. A súa intervención vai versar sobre a relación que ten a cultura galega coa Ilustración. Polo tanto, ten a palabra. Moitas grazas. Moitas grazas, bos días outra vez. Vou facer a miña intervención en galego, como acaba de comentar o coordinador deste Congreso Internacional. Para as persoas que vindes de fora de fala inglesa, pois inda que fale despacio ou rápido vai ser igual, porque seguramente ides ter máis dificultades para poder entenderme, pero en todo caso vou intentar falar para as persoas que vindes que non vindes de fora de Galicia, sí que vou intentar, vou ler a miña intervención, vou non facer lentamente para que non haxa problemas de intercomprensión ou que haxa os menores problemas posibles de intercomprensión. Eu quero, en primeiro lugar, agradecer a organización do Congreso que pensasen en min para abrilo, porque, en principio, inda que a miña actividade profesional anterior á política é a universitaria, profesor na Universidade de Vigo, e efectivamente unha persoa que ao longo de todos estes anos da miña trayectoria profesional dediqueime principalmente á diversidade lingüística, tamén algo á diversidade cultural, pero fundamentalmente á lingüística, e digo que pensasen en min para isto, supoño que non o fixeron simplemente por esa vinculación profesional, non? Académica, non?, coa universidade. Senón que supoño que había tamén moito interese en poder, neste relatorio inicial ou nesta conferencia inicial, poder establecer algunhas reflexións, compartir con vos algún tipo de reflexión sobre o ámbito da Ilustración no contexto da cultura galega neste momento tan difícil que vivimos, como creo que ademais bo exemplo foi o que acaba de pasar, non?, neste acto de inauguración, en estes momentos. É dicir, estamos nun momento tremendamente complicado a varios niveis. Sería sorte ter só complicación a un só nivel, non? Temos moitas complicacións económicas, sociais, cambios incluso tecnolóxicos dunha tremenda influencia no ámbito da cultura, no ámbito tamén voso da Ilustración. Polo tanto, se me permitides nesta intervención miña, que como digo, traio escrita para cinguirme o tempo que teño e para poder transmitirvos exactamente o que quero transmitirvos, vou intentar aportar unha reflexión, unha primeira parte máis histórica, máis historiográfica, e unha segunda parte máis de reflexións para compartir con vos en voz alta desde o caso de Galicia, desde a situación de Galicia, collendo estes dous aspectos, como digo, de Ilustración e cultura galega. Non? Ben, a Ilustración, como o resto das expresións culturais, aliméntase principalmente na terra do país na que nace, e xorde, polo tanto, das visións, das necesidades e das fantasías e tamén das capacidades dos homes e das mulleres que a practican. En Galicia contamos cunha longa tradición de ilustradores e ilustradoras que fai xurdir de entre a nosa tradición artística unhas características propias e definibles en sintonía con outras artes e con outras artesanías. formando un conxunto peculiar e único que caracteriza e define a nosa cultura. Se facemos un percorrido non exhaustivo, senón simplemente orientativo, que nos ofreza un marco para situar a construción de ilustración en Galicia, veremos como esta estivo ao longo da historia directamente vinculada coa nosa tradición cultural. E dese percorrido que temos que coñecer e poñer en valor para poder trazar liñas de futuro, podemos ir albiscando xa algúns dos desafíos que temos por diante e que discorren en paralelo ás liñas e as reflexións actuais do conxunto das industrias culturais. Empezo entón un primeiro apartado que ten por título "A construción dun patrimonio cultural". Para falar das orixes da ilustración, compre achegarnos ás orixes do libro. A ilustración xa se manifesta nos primeiros manuscritos, inicialmente nos rolos de papiro e posteriormente de forma suntuaria nos fermosos códices dos Beatos ou dos inigualables miniaturistas do Renacemento, cuxo traballo describiu o propio Luis Seoane nun fermoso texto no que fala dos miniadores dentro do libro Na Brétema, referíndose a eles como ese traballo alombado no pupitre que viste de cor e de ledicia os códices. A ilustración acompañou a imprenta desde o seu berce, desde o seu nacemento. A finais do século XVII, pero sobre todo xa no século XVIII, a existencia dunha imprenta estable aquí na cidade de Compostela, de Santiago de Compostela, favorecerá a aparición do que coñecemos e denominamos como o grabado compostelán. Abordárono aquí esencialmente os prateiros, que viñan no inicio de formas barrocas, entre o refinamento decorativo e a tradición popular. Foron eles os que trouxeron tradicións que levaron a achados estéticos de enorme trascendencia para situar Galicia no mapa europeo da ilustración. A técnica denominada do grabado a contrafebra, do deseño en branco sobre negro, que protagonizará despois tantas revistas ilustradas no século XIX fora de Galicia, fora destas terras. Os nosos primeiros grandes grabadores, os Piedra, Fernández Gallo ou Melchor del Prado Mariño, Crisóstomo López ou Fernández Arosa, van crear unha tradición que xa non vai abandonar a cultura galega ata o día de hoxe. Non faltaron nos séculos posteriores grandes ilustradores que hoxe mantemos como referencia para saber de onde vimos. Litógrafos do século XIX, como o pioneiro Ramón Gil ou Botana Calvelo, van dar vida cos seus debuxos a revistas e a libros editados en Galicia. Van mesmo introducir por primeira vez a cor para dar luz a algún dos mellores libros ilustrados que se teñen feito no noso país. No noso país, en Galicia, quero dicir. Houbo nos cadros de ilustradores de revistas de referencia como La Ilustración Española ou La Ilustración Gallega y Asturiana moitos galegos, como Arturo Carretero, os Avendaño, os Brocos ou como Gerardo Meléndez. E desde aquí, desde os libros e revistas galegas desenvolvidas en Galicia, tras a segunda metade do século XIX, atopamos o incansable e omnipresente Enrique Mayer, un excelente ilustrador desta longa tradición da que hoxe falamos. Esquecemos de cote, cando falamos da obra literaria de inicios do século XX, como as novas editoriais e o traballo das publicacións das Irmandades da Fala acompañaban as letras dunha iconografía que presentaba unha forte identidade. Aí estivo a man de Camilo Díaz Baliño, pai do recentemente finado Isaac Díaz Pardo, na súa pintura nos cartéis e nas capas dos libros publicados polas editoriais Céltica e Lar nos anos 20. En outubro de 1920 ve a luz por primeira vez tamén a revista Nós, que probablemente se poida considerar como o primeiro gran proxecto galego con personalidade desde o punto de vista da ilustración. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, o seu responsable artístico, consegue imprimirlle ás publicacións unha impronta xenuína, unha imaxe única en maquetación e ilustracións, cunha proposta tipográfica que segue a empregarse hoxe en día. Situámonos nunha etapa histórica na que a cultura galega e a técnica artística estiveron, sen dúbida, íntimamente interconectadas. Pero non se trata dun matrimonio casual entre unha forma de ver a arte e unha cultura. Terra e cultura enténdense como un todo na teoría estética dos protagonistas desta etapa. Estamos a falar dunha ilustración comprometida co enxebre, na que se integran tamén experiencias cubistas e vanguardistas no gravado galego desta época. Créase así un contorno tan rico que mesmo autores de fora de Galicia atopan un espazo único nas nosas revistas para dar a coñecer as súas ilustracións. Os deseños do propio Castelao, de Pintos Fonseca, de Maside, de Torres, de Luis Seoane, de Rivas, de Fernández Mazas, de Xaime Prada, etc., ilustran libros e revistas. Estamos ante un amplo elenco de artistas que ven na ilustración un novo escaparate cheo de posibilidades e rico de matices para a expresión da súa arte. Entre finais dos anos 40 e os anos 70 do século pasado, algúns autores editarán en Galicia libros só con debuxos ou gravados de seu. Entre eles publicaránse os de Agustín Portela Paz, os de Cebreiro, os de Maside, os de Conde Corval ou os de Moragón en 1965. E tamén se editarán os debuxos de Díaz Pardo ou de Colmeiro. Nos anos 70 verán tamén a luz debuxos de autores como Arturo Souto, Moncho Pernas ou Siro López. E será nesta altura cando os nosos artistas aposten por situar a cultura galega nas últimas tendencias internacionais e da man de Xaquín Marín e Raimundo Patiño nacerá en 1975 na editorial Brais Pinto o que se considera o primeiro álbum da banda deseñada galega, titulado Dúas viaxes, que os pioneiros da historieta galega irán abrollando grandes ilustradores e ilustradoras de recoñecido prestixio nacional e internacional. Estamos ante os elos dunha sólida cadea de profesionais que chega ata os nosos días e que constitúe a base dun sector propio da banda deseñada cunha calidade que xa é indiscutible. Hoxe contamos cun conxunto de profesionais de ilustración que aplican, bueno, que aplicades, porque moitos estades aquí, o seu traballo a ámbitos diversos, artísticos, audiovisuais, literarios, etc. Nas últimas décadas, os ilustradores e as ilustradoras levan sido unha carta de presentación da creatividade galega no ámbito internacional pola súa altísima calidade e tamén porque os seus deseños falan por sí, en aberto, para todos, e cunha serie de elementos diferenciais que nos permiten seguir debuxando un selo galego neste ámbito. Paso entón a un segundo apartado da miña intervención onde comentarei algúns retos sobre o presente e o futuro da ilustración. A ilustración é hoxe unha fonte de riqueza para Galicia, en termos artísticos e tamén en termos económicos. Exportamos deseño nos libros ilustrados que triunfan nas feiras internacionais, exportamos deseño nas películas animadas que conseguen abrir ocos nos mercados do público infantil e tamén do público adulto, e ese é o mérito da creatividade dos nosos artistas e dos nosos ilustradores. Este abrollar da ilustración non nace da nada, non é un feito alleo a unha tradición cultural como a galega que intentei sintetizar na parte anterior dunha maneira enormemente resumida e enormemente pincelada. Pola contra, inscríbese nunha historia con dificultades e tamén con limitacións, pero enormemente rica en xenio e talento, en esforzo creativo, en achados artísticos e en iniciativas empresariais arriscadas. Sen dúbida, é un motivo de especial satisfacción ver como as nosas xeracións de autores e autoras non desmerecen en nada, no momento actual, os vellos mestres de ilustración galega. Galicia conta hoxe cun amplo e rico escaparate de obras e de autores neste xénero. En gran medida, esta é unha realidade grazas á existencia de editores e editoras entregadamente dedicados á banda deseñada e o libro ilustrado, Especialmente o libro infantil e xuvenil, e así hai que recoñecelo. Non é esta unha loa casual. Durante moitos anos, os ilustradores galegos acadan, desde hai, digo, desde moitos anos, acadan proxección en España e fora dela, a través, esencialmente, de editoras de fora de Galicia, grazas aos escaparates que se lles ofrecía en terreos alleos. Agora tamén, e o que supón un importante cambio, triunfan a partir dos traballos impulsados desde proxectos editoriais galegos, editoras e coleccións buscadas e demandadas desde todo o mundo e que comparten en feiras, en librerías e en mostras o merecido prestixio que teñen acadado os autores que publican entre nós. Ademais de no sector editorial, actualmente a ilustración está no audiovisual, na prensa, na publicidade, en internet. A ilustración desenvólvese, polo tanto, nunha ampla diversidade de ámbitos e cada paso que dá en cada un deles está axudando a situar o noso país nun lugar importante da arte contemporánea e das industrias culturais. Somos conscientes das dificultades que implica poder dar estes novos pasos no actual contexto socioeconómico. E cando digo todos, non me refiro só, o sea, somos conscientes todos, non me refiro só á administración, senón creo que todos os que temos algo que ver con este tipo de temas, dámonos conta do contexto socioeconómico adverso e de enorme dificultade o que nos estamos enfrontando e no que previsiblemente nos seguiremos enfrontando nos próximos anos. Pero ao mesmo tempo, o futuro da ilustración afronta directamente novos retos e novos desafíos sobre os que compre reflexionar e para os que se precisan respostas e actuacións que respondan ás necesidades actuais. No marco destes retos e destes desafíos, considero prioritario catro grandes liñas de actuación para abordar, como digo, ese presente e, sobre todo, ese futuro de ilustración e que se poden facer extensibles tamén ao conxunto das industrias culturais galegas. Por tanto, non vexo estas catro liñas que vou comentar agora como algo específico da ilustración, senón, como digo, é algo extensible ao resto das industrias, o conxunto das industrias culturais galegas. E entendede o que vou dicir agora como elementos de reflexión, por lo tanto, non como ideas pechadas, senón como aspectos concretos, bueno, concretos, aspectos específicos sobre os que creo que debemos ter presente no traballo que fagamos no conxunto das industrias culturais, tamén, por suposto, no ámbito da ilustración. A primeira reflexión é a idea de favorecer o desenvolvemento socioeconómico. A ilustración, como dicía ao principio da miña intervención, a ilustración é unha actividade que xera emprego e que mobiliza recursos económicos e recursos industriais. As empresas do sector da cultura presentan nestes momentos, a pesar de todo, unha boa capacidade de adaptación en tempos de crise e así o constatan estudos recentes, diferentes estudos recentes, sen ir máis lonxe como o que se presentaba a semana pasada por parte do Observatorio da Cultura Galega, do Consello da Cultura Galega, non, polo tanto non ten que ver directamente coa administración, co goberno galego, un estudo no cal se establece un índice de rendemento do trinomio economía, cultura e creatividade. A industria de ilustración debe ser capaz de aproveitar esa condición favorable e convertela en novas oportunidades de mercado, en novas oportunidades de desenvolvemento social e económico e, polo tanto, en novas oportunidades para xerar riqueza. Segundo aspecto, impulsar a internacionalización do sector. O impulso cara ao exterior das iniciativas creativas de empresas e de autores e de autoras galegos debe ser outro dos obxectivos imprescindibles das industrias culturais. Compre situar os nosos profesionais, a creatividade de ilustración galega no ámbito internacional, no ámbito de proxección internacional e crear interese en novos públicos e en novos contextos. Eu, nese sentido, recoñecémolo todos, que temos un importante camiño andado nesa dirección e no cal hai que seguir avanzando. Con ese obxectivo, compre establecer canles fluidas de diálogo entre os artistas e as empresas do sector de Galicia e de fora para, por unha banda, favorecer a cooperación en proxectos internacionais. Achegar a Galicia novas tendencias que contribúan a dinamizar o noso sector cultural a través da ilustración e a través da ilustración. Un terceiro aspecto para comentar é o da adaptación á era digital e aproveitar as súas posibilidades. Temos novos formatos, novos proxectos, novas iniciativas arredor dun mundo digital cambiante, en transformación continua, que nos sitúa profesionalmente xa no século XXI e que se presenta como un futuro, bueno, ou como un presente absolutamente ineludible. A adaptación aos formatos digitais é decisiva para a busca de novas fórmulas en calquera sector que aspire á mellora do seu funcionamento e do seu desenvolvemento. En ese sentido, faise necesario aproveitar as posibilidades que ofrecen os medios digitais para impulsar proxectos máis viables e sostibles e novas propostas e iniciativas de traballo acordes co tempo actual. E, en cuarto lugar, cómpre apostar polos ámbitos nos que Galicia é, nestes momentos, unha potencia. E hai un exemplo que é o exemplo do audiovisual. Hai que seguir apostando e avanzando en ámbitos nos que Galicia é unha potencia creadora e industrial a nivel de ilustración, como o caso do audiovisual. Temos un excelente exemplo nos éxitos acadados ao longo de todos estes anos no ámbito audiovisual, por exemplo, pola animación. Onte celebramos dous novos éxitos para a animación galega, como supoño que xa sabedes, os premios Goya acadados por Engurras en galego, Arrugas en castelán, premio por unha banda o mellor guión adaptado. É a primeira vez que unha película de animación consegue o Goya o guión adaptado, que normalmente é un Goya que sempre vai dirixido a guións de proxectos que non son de animación, e tamén o Goya a mellor película de animación. E onte tamén houbo outro premio Goya para un proxecto galego, que é o de Bear Boy, no premio a mellor curtametraxe de animación. Aproveito, evidentemente, para felicitar públicamente o traballo dos premiados e, desde logo, aproveito tamén para facer extensible eses parabéns a todos os profesionais que traballan día a día para manter, mellor dito, a animación galega na primeira liña de actividade e de calidade de Galicia, non? Pero ese recoñecemento, o recoñecemento destes galardóns que premian os mellores profesionais e os mellores traballos do cine español é un novo motivo para seguirmos avanzando e para seguirmos construindo o futuro da animación e da ilustración galega. E para poder avanzar nas liñas que vos acabo de presentar, é imprescindible realizar un esforzo común entre o ámbito privado, por parte das empresas e dos profesionais do sector, e por parte do público, neste caso por parte da Administración autonómica. E ademais, na actualidade, temos novos retos que atender. Indico moi brevemente tres novos retos que temos nesa vinculación a relación entre o público e o privado. Primeiro reto específico, favorecer políticas culturais que estean centradas na estimulación do emprego e nas necesidades da actual situación socioeconómica. Un segundo, que sería o de ofrecer diálogo e cooperación permanente con todos os sectores, porque son os piares fundamentais nos que se debe asentar a acción do goberno. Diálogo, cooperación, interlocución permanente con todos os axentes do sector. E un terceiro aspecto, que sería o de poñer en marcha propostas de actuación que partan sempre do aproveitamento do capital humano dos diferentes ámbitos artísticos, da estimulación á creación de públicos e a contribución ao impulso da cultura galega en todos os seus ámbitos, é dicir, que se visualice que, independentemente de estarmos falando de ilustración ou de outros sectores concretos, que se visualice que estamos todos aportando nun concepto máis xenérico que é o da cultura galega. Ben, permitídeme que remate esta intervención facendo referencia a un curioso personaxe, Xiao do Pazo, ese era o seu nome, protagonista dunha historia ilustrada publicada no século XIX, Xiao do Pazo. Este personaxe emprende unha viaxe en globo na busca do movimento continuo. Lamentablemente, só se conservan as dúas primeiras entregas da historia. deixándonos orfos e descoñecedores do resultado de tan trascendental busca. Pero se cadra agora podemos imaginar un final para a novidosa iniciativa que o descoñecido debuxante Fuentes publicara alá polo ano 1889 na revista pontevedresa O Galiciano. O motor de movimento continuo que buscaba no Olimpo atopouno, sen dúbida. Era o motor que ía dar impulso e forza á banda deseñada e a toda a ilustración galega. Era a enerxía que ía manter desde entón a creatividade dos nosos artistas nun continuo crecemento, nun eterno retorno do que novos nomes van xurdindo, reiniciando o camiño que antes ollaran os clásicos e ao mesmo tempo abrindo novos carreiros e novas posibilidades artísticas. Este é o presente e este é o futuro que queremos. Estou seguro de que esta iniciativa, digo, a iniciativa deste Congreso Internacional de Ilustrando na Diversidade, axudará, por unha banda, a ilustrar esta diversidade de formatos, así como ofrecer unha visión do estado actual da ilustración en Galicia e tamén fora de Galicia, en España e fora de España. Agardo, e xa remato con isto, agardo tamén que este encontro sirva de punto de reflexión pro diálogo aberto a todos, creadores, artistas, axentes culturais, estudantes e, por suposto, tamén empresas. Un espazo desde o que poñermos en valor as expresións culturais propias e difundir o noso gran traballo que na actualidade, ese gran traballo que se está a realizar en Galicia no ámbito de ilustración. En fin, moitas grazas a todos e a todas pola vosa atención e quedo ao voso dispor para comentar os aspectos que queirades facer. Moitas grazas. Bueno, nestes relatorios plenarios, en fin, sempre ten que haber un período de preguntas, así que eu quedo a disposición de se queredes algún dos que estades participando no encontro, algunha reflexión. Unha vez que vemos que a Consellería de Cultura desaparece e queda integrada como unha especie de acerente á Consellería de Educación, que vai unido a unha reducción drástica dos orzamentos, non? Que entendemos que esa reducción é froito da crisis, pero o problema é onde se corta, non? E sempre parece que se acaba cortando no mesmo, non? Na cultura, non? E entón, como se poden facer esas catro liñas de actuación que me parecen excelentes como enunciados, con esas decisións políticas concretas de reducción do orzamento, de desaparición da Consellería de Cultura e de peche de os organismos que hasta agora se estaban a ocupar da promoción das actuacións no campo do audiovisual? Sí. Non querería monopolizar demasiado tempo en asuntos que igual o que é un congreso de ilustración non ten demasiado que ver, pero en calquera caso son as cuestións que estás formulando son moi interesantes para, se me permitides, dentro do congreso facer unha referencia concreta. A ver, vamos a ver, a cultura non desaparece da acción do goberno. Estamos nun momento en que hai que facer reaxustes tamén organizativos e nestes momentos temos unha consellería que se chama Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, cun conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Non? Por lo tanto, é unha simple reorganización administrativa, tendo en conta que estamos en momentos en que é necesario axustar o gasto o máximo posible. Pero o que é moi importante non é só a cuestión de estrutura, senón que é moi importante a cuestión dos obxectivos e das políticas que se fan. E con esta reorganización segue habendo política cultural, segue habendo obxectivos e liñas de actuación dentro do ámbito cultural igual que había antes. O soporte administrativo cambia, como cambiaron ao longo de todos estes anos, pero segue habendo políticas culturais e eu creo que iso, desde o meu punto de vista, é o máis importante. Reducción de orzamentos, evidentemente, pero reducción de orzamentos en todos os departamentos, en todas as administracións públicas, sexan dun signo ou doutro, sexa pesca, medio rural, cultura, educación, etc. etc. É dicir, por desgraza, situámonos nun horizonte, nunha realidade de caída de ingresos, caída de transferencias, e temos que axustarnos, e a forma de axustarnos é ter que baixar o orzamento. E estamos aquí No caso que me estás comentando, no ámbito da cultura, e por suposto é normal que haxa queixas pola reducción do orzamento no ámbito da cultura. Pero se estivesemos acompañando a alguén no ámbito da pesca, do medio rural ou no ámbito das obras públicas, as queixas serían semellantes ás que podemos expresar vos e, por suposto, nós. É dicir, hai unha reducción de recursos públicos e esa reducción estamos sendo, creo, todos, digo todos, os que nos dedicamos nas administracións públicas somos tremendamente solidarios porque non temos recursos, non temos diñeiro. Así que temos que ser tremendamente solidarios todos porque este é unha reducción de gasto que nos está afectando a todos os departamentos. E un caso concreto que comentabas do Consorcio Audiovisual, nestes momentos en Galicia, ata hoxe, existían diferentes entidades facendo política audiovisual. Iso non é eficiente, iso é, desde calquera punto de vista, é un absurdo ter diferentes departamentos, diferentes partes da administración autonómica facendo política audiovisual. E precisamente é o sector audiovisual o que trasladaba esa necesidade de establecer unha xanela única, unha ventanilla única, desde o goberno da Xunta de Galicia para a xestión do audiovisual nas súas diferentes fases. E entón, este goberno que fixo a semana pasada foi anunciar a disolución do Consorcio Audiovisual, pero non para que non haxa política audiovisual, senón para disolver ese organismo e crear dentro da Axencia Galega das Industrias Culturais, que é o brazo executivo do audiovisual galego, un departamento audiovisual potente e que responda precisamente ás demandas do sector de ter un só interlocutor no ámbito audiovisual. Por lo tanto, estamos cumprindo diferentes obxectivos co anuncio desta medida, pero basicamente quero deixar iso moi claro, basicamente o que estamos é, porque ademais é de sentido común, materializando unha proposta do sector audiovisual de Galicia. Apuesto por la ilustración gallega, por el libro ilustrado gallego. Estoy muy sensible porque el tema cultural es el que creo que más afecta, porque si no se apuesta en otros mercados, puedes irte afuera a producir, puedes buscar herramientas, pero el sector gráfico gallego está sufriendo gráficamente, es decir, es una crisis muy profunda. ¿Cómo va desde el sector público vais a ayudar en el futuro? Es decir, estos 3 años vista que quedan, que parece que son muy sensibles y con una amplia reducción de presupuestos en la edición, es para ayudarnos a editar, porque si no, nosotros los editores no podemos seguir hacia adelante. Es decir, nos está costando muchísimo tirar producciones. ¿Cómo vais a dinamizar? ¿Cómo vais a ayudarnos a dinamizar desde el sector público? Vamos a ver. Entiendes, bueno, el gallego supongo, ¿no? Sí, bien. Sí, no, a ver. A pesar de ser una empresaria catalana que cree y está apostando por la edición en gallego y está ubicada en Coruña, somos una editorial que llevamos más de 11 años trabajando por y para la cultura gallega y con la cultura gallega, nos vemos que nos es muy difícil, ya que el sector privado, la banca, nos está cortando mucho el tema de la financiación, el sector público también nos está cortando el tema de la financiación. ¿Cómo nosotros vamos a apostar a seguir, es decir, sacando libros, apostando por nuevos ilustradores o apostando por autores, si no tenemos una patencia de dinamización del mercado? De cómo desde las administraciones públicas podemos hacer que sea más dinámico el sector cultural, puesto que el consumo, por ejemplo, de pesca, pues ayudando, pues, posiblemente a salir fuera, externalizaciones. En este caso, si por ejemplo en el LIBER este año ya no vamos a tener un stand, es decir, ayudándonos el soporte de la Xunta de Galicia a estar en el LIBER, por ejemplo, que es nuestra feria, o ir a ferias internacionales para que nosotros podamos llevar nuestras empresas hacia adelante, ¿cómo vamos a tener que soportar? Porque la cultura es más sensible, es decir, es de lo que la gente intenta a veces reducir, ¿no? El consumo del libro, las nuevas tecnologías, los cambios que estamos tomando de paradigma. ¿Cómo vais a ayudaros desde el sector público? Sí, pero a ver, no, preguntaba se entendías galego para responderche en galego, non? Mira, vamos a ver, estamos tratando un tema moi complexo, como ben sabes e como ben sabemos todos os que estamos aquí. Non depende só das axudas públicas dinamizar un sector determinado ou axudar a que nun sector determinado haxa unha potencia e unha realidade determinada, non? É dicir, aquí somos, de feito ti comentabas moitas variables que están por aquí polo medio, non? Desde créditos por parte das entidades bancarias ata, efectivamente, colaborar en feiras e despois, basicamente, do que se trata neste caso, creo, é de ter consumidores, lectores e lectoras que adquiran determinados produtos e que iso xere, pois, unha actividade comercial, unha actividade empresarial e industrial. A ver, eu non teño unha variña máxica, eh? O sea, non teño unha variña máxica e tampouco, non sei se o que comentei antes alguén poido interpretar nesa dirección. Eu non teño unha variña máxica porque moi probablemente esta situación económica na que estamos agora vai durar moitos anos. Moitos anos significa moito tempo por diante. E que significa iso? Significa que en xeral para todas as actividades que estaban sendo financiadas a través de diferentes fórmulas desde as administracións, cunha serie de recursos, eses recursos cada vez van ser recursos que se aproximen máis á situación que temos agora e non a situación de hai 8, 10 ou 6 anos. É dicir, repito, os recursos que imos poder destinar desde as administracións públicas a dinamizar diferentes sectores van estar nos próximos anos moi próximos á situación actual e non á situación de hai uns anos atrás. Isto que quere decir? Quere decir que imos ter que ser, por unha parte, moi selectivos no que imos apoiar, imos ter que ser moi imaginativos e moi creativos nas fórmulas que utilicemos para axudar os diferentes sectores da cultura, tamén no ámbito de ilustración. É dicir, antes podíamos axudar a ir a certos sitios, a feiras, mostras, encontros internacionais, e agora imos ter que ser tremendamente selectivos, porque non podemos abranguer todo o que se facía antes. Antes había convocatorias, estou falando agora un poquinho máis en xeral, antes tiñamos unha serie de convocatorias de axudas. En estes momentos temos menos posibilidade económica de axudar esas convocatorias, polo tanto, imos ter que reformular, repensar cales son eses ámbitos prioritarios nos cales debemos gastar o diñeiro, debemos investir o diñeiro a partir de agora. E para iso, o fundamental, para min, é o diálogo co sector, o diálogo cos sectores. Neste caso, o diálogo co sector de ilustración. É dicir, igual que co resto dos sectores, temos unha interlocución e queremos seguir tendo unha boa interlocución para poder ir detectando eses puntos nos que neste momento temos que centrarnos, co tema de ilustración eu creo que ten que pasar o mesmo, igual que pasa cos editores ou igual que pasa co ámbito da escena, das artes escénicas, por exemplo. Non? É dicir que é necesario sentarnos, que o sector ou que os sectores teñan claro os recursos dos que dispoñemos, iso é público, ademais, é dicir que iso é público, hai unha lei de orzamentos, temos un recurso que son coñecidos, e entón que nos podamos sentar e dicir, bueno, en que nos podemos axudar con estes recursos e ata onde podemos chegar desde as administracións, neste caso desde a Xunta de Galicia. Iso é o meu compromiso no caso de ilustración e no caso dos outros sectores cos que estamos tendo intercambio de ideas e reunións nestas semanas. Analizando a xente nova de hoxe, véase Fausto Isorna, Óscar Villán, Patricia Castelao ou David Pintor, non pensa que estes, coa rica tradición do pasado, miran máis o que estilísticamente os rasgos da cultura internacional máis cos nosos? Se me permitides, eu non son especialista, tampouco quero meterme en temas en opinións que para unha charla relativamente informal sí que podería realizar, pero en público eu prefería non facer. Eu, en todo caso, o que sí comentei antes, creo que comentei na intervención, é que non foi unha intervención sistemática, ni tampouco foi algo, non foi un percorrido panorámico con todos os detalles que seguramente precisaría este tema. Tampouco quería facer unha intervención excesivamente prolixa, nin excesivamente, en fin, demasiado erudita, non? En calquera caso, eu non teño ningunha dúbida do potencial e do que están aportando os nosos ilustradores actuais, o potencial e a forza dentro de Galicia e fora de Galicia que están tendo. O sea, non teño absolutamente ningún tipo de dúbida. Se tivese algún tipo de dúbida, Non falaría, por exemplo, ou non mencionaría a cuestión da internacionalización da nosa produción cultural, neste caso no ámbito da ilustración. Utilizaría outro elemento de reflexión e non ese. Se utilizo a cuestión da internacionalización da proxección exterior tamén no ámbito da ilustración, é porque creo que hai moitos proxectos nacidos de creadores, de ilustradores galegos e de editoriais galegas que son perfectamente proxectables fora das nosas fronteiras, tamén como oportunidades de negocio fora de Galicia, non? Buenos días. Hay un desarrollo de la ilustración gallega, y en particular de la literatura infantil gallega, muy importante, que fue el que se realizó en el exilio latinoamericano especialmente. La influencia de ilustradores y de algunos escritores en el ámbito editorial argentino, mexicano, cubano e incluso venezolano fue muy grande. Sin embargo, da la sensación de que todo ese legado parece perdido. No existe una institución en la cual nosotros podamos acudir para ver ese trabajo. Quizás viniendo de América me llama un poco la atención que en la conferencia no se mencionase la obra que se desarrolló como Editoriales Apolo o como la editorial que desarrolló Do Castro en América Latina, donde realmente fueron impulsores de la literatura infantil. Sí, pues efectivamente asumo mi parte directa de culpa en no haber mencionado efectivamente esa parte de la historia de la ilustración gallega, que evidentemente es una parte fundamental sin la cual parte de lo que tenemos actualmente no se podría entender, efectivamente, ¿no? El exilio, la diáspora, fue uno de los elementos que estuvo presente en buena parte de los ilustradores que hoy son los abuelos, los padres de la ilustración gallega, de la ilustración gallega actual. Así que sí, reconozco efectivamente ese defecto en mi intervención. Con respecto a outra cuestión que comentas da non existencia en Galicia dun lugar onde se recolle un pouco todo este onde se aúne todo este traballo, efectivamente o que hai son iniciativas diversas, algunhas universitarias, outras vinculadas con entidades asociativas que efectivamente tiran do tema da literatura infantil e juvenil, pero efectivamente falta un lugar institucionalizado ou polo menos un centro de referencia que se dedique a analizar esta cuestión e a converterse, pois supoño que un pouco a túa idea sería na liña dun centro de documentación e efectivamente, sí falta. Desde logo non, seguramente non sería unha mala idea para algún dos, como proxecto, algún dos centros que existen nestes momentos, dos equipamentos culturais que nestes momentos temos en Galicia e que seguramente esa podría ser unha liña para poder desenvolver desde eles, non? Eu quero agradecerlle moito ao Secretario Xeral de Cultura a súa aceptación a participar en este congreso como relator, como conferenciante inaugural, co compromiso que eso supón e coa dificultade que implica organizar unhas ideas que realmente seguramente van alén da súa propia experiencia profesional. Non deixemos de lembrar que é filólogo de formación, non ten tanta relación directa co ámbito da ilustración. Si ten responsabilidade directa como xestor e como secretario xeral da cultura galega e é nese perfil no cal lle pedimos a súa intervención en esta conferencia inaugural. Agradézolle, reitérolle o noso agradecemento pola súa participación e continuamos co programa do Congreso. Soamente 5 minutos e seguimos adiante.